A Coral Polifónica de Chantada fará un concerto este domingo na Igrexa Nova do Concello ás 12 do mediodía. Un concerto emotivo xa que se fai con razón de lembrar a todos os membros e socios do colectivo que xa faleceron. O próximo día 29, domingo, ás 12, vai a celebrar un homenaxe relixioso aos seus membros fallecidos e tamén aos seus socios fallecidos. Isto é en cumprimento dun acordo que fixo a Asamblea Xeral da Coral Polifónica xa fai 3 ou 4 anos de celebrar un acto relixioso por os falecidos todos os anos o último domingo de junio ás 12 do mediodía na Iglesia de Chantada. Neste caso vai ser na Iglesia Nova e vamos ter unha misa normal e esa misa vai na cantar a coral. Repito, vai ser en recordo de toda esta xente que falleceu, que estuvo no coral, que foron compañeiros nosos, e da xente que como socios, nos están axudando todos os anos para sostener a coral. A coral vén de celebrar o pasado día 21 un concerto en Verín e o próximo día 12 de xullo irá até terras asturianas, o que será unha boa ocasión para darse a coñecer fora da nosa comunidade. E tamén aproveitaba a ocasión para decirlle aos veciños de Chantada que a Coral Polifónica o día 21, foi o día 21 pasado, o día sábado este pasado, fomos a cantar a Ourense, a Verín, un concerto que celebraron elí, a coral verinense, e que o próximo día 12 de julio tamén iremos a facer un concerto con outras corais que non sei cales son, nin donde son, pero vamos a ir a Boal, a Asturias, entre Grandas de Salime e Navia de Asturias. Vamos a ir ali a celebrar un concerto por a tarde, iso vai ser un sábado. Non digo tampouco para que a xente de Chantada vai a Boal, se algún quer ir facer turismo, evidentemente por esa zona podes ir facer turismo, que é moi bonita, pero digo para que a xente sepa que a coral vai alá ese día. Invitamos, evidentemente, a todos os veciños de Chantada, e os de fora, como non, a ese acto en homenaxe aos coralistas fallecidos. Xa sabedes, estades convidados á misa das 12 deste domingo para gozar coa Coral Polifónica de Chantada.